Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro, unha entrevista que hoxe imos facer en clave deportiva, porque nos acompaña o adestrador do Obradoiro, que xa rematou a súa temporada, rematou na semana anterior, o día das eleccións, precisamente o 24 de maio. Imos ver que nos conta hoxe Moncho Fernández, que nos acompaña no plató. Moncho, benvido, moi boas. Hola, moi boas. Pois, como decíamos, rematou a temporada xusto ese domingo de eleccións, un domingo que foi bastante importante, podemos dicir, aquí en Santiago, polo que supuxeron eses comicios. Non imos falar de política, como é evidente, pero non sei como viviu Moncho Fernández esa xornada na que tivo partido e na que, como compostelán, supoño que tamén estarías pendente do que pasaba. Sí, lóxicamente, claro. Pois a verdade é que tiña adestramento pola mañán e tiña pensado ir a votar despois do adestramento, pero porque era moi cedo, pero o que fixen foi madrugar un pouco e dixen, bueno, se atopo donde aparcar, xa voto agora pola mañán e así foi. Votei moi cedo, non fixen cola, non había ninguén na mesa electoral na que me tocaba a mí votar no Instituto Rosalía de Castro. E despois, nada, xa foi para o adestramento, tiven o partido e logo pola noite, bueno, pois estiven a seguir os resultados non só en Santiago, senón en toda Galicia e no resto do Estado. E que conclusión sacas despois destas eleccións das que temos falado moito, porque foi unha revolución un pouco en Santiago, non? Con estas forzas emerxentes. Bueno, hai outros expertos para facer unha análise política, non? Máis concienzuda que podo facer eu. A xente votou, a xente dixo o que opinaba e o que quería e, bueno, agora o que espero como cidadán é que todas esas forzas que foron elexidas señan quen de poñerse de acordo, non? E dar capacidade de goberno ás cidades ou ás autonomías, non? Dependendo do que toque e, bueno, penso que foron un bo reflexo do que é a sociedade española e galega, non? Pluricultural, pluriopcional, con diferentes formas de pensar, pero, en fin, todas baixo o paraguas da democracia. Bueno, pois imos deixar xa a política, porque seguro que a moita xente que nos estará vendo, como é Moncho Fernández, pois o da política, o mellor, tampouco lles interesa neste caso demasiado, pero, bueno, son cousas que hai que falar como cidadáns, que somos composteláns, non? Que fai Moncho Fernández estes días, despois de que rematara a temporada, como decíamos na semana anterior? Estás facendo un tour por todos os medios de comunicación, pero a marxe deso supoño que estás facendo xa algún traballo, non sei se estás xa de vacacións, os xogadores sí, pero o adestrador sigue traballando, non? Nós ainda non temos vacacións, eu sempre collo as vacacións, bueno, o final de xuno, cando os meus fillos rematan o colexio e entón sí que me vou de vacacións, de verdade. Ahora estamos a traballar, a parte final da tempada sempre ten recollida un montón de datos, avaliación e análise do que fixemos, de cara a mellorar no futuro e, lóxicamente, empezamos tamén, ou continuamos co traballo de construir o equipo do ano que ven, non? Entón, bueno, pois ainda paso moi a miúdo pola miña oficina. Bueno, pois mostra dese traballo que estades a ter estes días. Sei que xa temos unha primeira fichaxe para a temporada. Eu vou ler o seu nome directamente, un nome que teño que dicir que Moncho vai a dar un pouco de xogo. Eimantas, chamase esta nova fichaxe, Eimantas Vencius, non sei se o direi ben, logo xa ao longo da temporada iremos aprendendo, como sempre, a dicir estes nomes. Un xogador lituano que ven de Polonia, un aleiro de 2 metros. Que nos podes dicir deste xogador e como chega o Obradoiro e, ademais, así xa tan pronto, non? Recén rematada a temporada. Bueno, pois, a verdade que é un xogador que van a reforzar o noso xogo de perímetro, como ben dice, un aleiro que de nacionalidade lituana que disputou varias ligas en equipos de primeiro nivel en Lituania, logo nas seleccións nas categorías inferiores e agora este ano acabou de explotar na Liga Polaca, é un 3, de 2-2, 2-3, máis ou menos, que ten polivalencia para xogar tamén no 4, xogador que destaca polo seu tiro, enerxía. Pensamos que ten ese perfil de xogador obradoirista que nos gusta decir,
E, sobre todo, o que máis nos atraiu dele, a parte, lóxicamente, da capacidade técnica, é que foi quen de sair do seu país, dunha situación moi cómoda, nun equipo de primeiro nivel como el Lietu Borritas, para marchar a Polonia a buscar protagonismo e desenvolvemento como xogador, e realmente pensamos que foi unha decisión na que acertou, porque agora mesmo pois, a seguinte etapa na súa carreira vai a ser xogar no Río Natura Monbuso Obradoiro. Xa o estabades seguindo, polo tanto, durante a campaña? Nós traballamos todo ano e seguimos xogadores, hai xente que lle dedica máis tempo, lóxicamente durante a campaña, pois os adestradores temos menos tempo, non? Pero tamén facemos ese traballo, José Luis, por suposto, e Dan Pets tamén fai ese traballo, e entón, pois si, este era un dos xogadores que estábamos a seguir, e moitas veces fala o noso director deportivo dos tempos, non? Que hai un momento no que ou entras ou quedas fora e, bueno, pois, no caso de Imantas estes tempos serán agora, como foi o ano pasado co caso de Adam Wasinski, por exemplo, e bueno, pois, a verdad que entramos nesa negociación e chegou a bo porto, e tamén felicitar a José Luis polo éxito da negociación. Podemos dicir que é unha nova aposta do Obradoiro, porque se por algo se caracteriza este equipo é porque vos apostades por xogadores que ao final veñen de alguma maneira a desenvolverse e a medrar aquí, non? Sí, bueno, eso sempre digo o mesmo, é poñer en valor algo que temos, non? Que ás veces a palabra trampolín pois, pode ter esa connotación negativa, pero creo que no noso caso ten que ser unha connotación positiva. Nos non podemos medrar moito no que é o orzamento, porque a nosa realidade económica é a que é. Nos non podemos medrar moito como cidade, nin ter un pabillón de 25.000 espectadores, pero si hai cosas que podemos facer moi ben, que son todas as cousas que están fora da pista, e intentamos ser perfectos, e logo ofrecerlle aos xogadores un plus, é dicir, se ves a Santiago, imos a traballar arreo contigo para que podas seguir medrando na túa carreira, e así nos axudas a conquerir os nosos obxectivos, nos imos axudarte a ti a conquerir os teus. Non sei se podemos dicir que Moncho ti fas un pouco a pretemporada, a temporada e logo a postemporada, non? Porque non sei canto traballo aínda che queda. Sí, bueno, a min e os meus compañeiros de staff, non? Porque todos están a traballar, non? Ainda temos algún xogador que está aquí, como é o caso de Pepe Pozas, que vai a traballar da man de Gonzalo pois un montón de tempo. Óscar deixou os seus plans de verano preparado para todos os que teñen contrato en vigor, é dicir, todos estamos a traballar na postemporada. Pois a nosa situación de clube fai que teñamos que estar alerta, e alerta significa en cada momento, non? E como che dicía antes, se exceptuamos eses 12, 13 días que intentarei estar ca miña familia e apartado, iba a dicir que o teléfono apagado é mentira, porque non, pero, bueno, é a nosa realidade, estamos moi contentos de ter traballo e poder dedicarnos tanto tempo a él. Non sei se podes dicir se vai haber novidades próximamente, ou estar xa aí metidos nese traballo, ou se agardas, ou che gustaría, polo menos, xa ir pechando máis cuestións. É cedo, non? Ainda non rematou a Liga, as grandes ligas europeas non remataron, empezan as ligas de verao, ainda queda un montón de traballo. Estou contento por como van as cousas, non hai prisa ninguna, prácticamente deixamos maio atrás, fai nada, entón, bueno, seguro que no futuro, non sei se próximamente ou a medio plazo haberá novidades, como non pode ser de outra forma, pero as cousas van por bo camiño. A verdade é que configurar un equipo é un labor bastante duro, complicado, e máis no caso do Obradoiro, porque sempre dicimos que se vai reconstruindo e refacendo temporada a temporada. Eu recordo unhas palabras dun compañeiro teu, neste caso de Santi Valladares, adestrador do Santiago Futsal, e hai pouco nunha rolda de prensa preguntábamoslle pola configuración do novo equipo para a próxima temporada. El dicía que ás veces é necesario renovar, porque estar tanto tempo xuntos ás veces non é positivo. Non sei se ti pensas o mesmo, ou neste caso pensas o galla que polo menos 2 temporadas poida ter máis ou menos o mesmo equipo. Bueno, eu estou de acordo co que di Santi,
pero tamén a continuidade nós entendemos que é un valor, non? Cando es quen de manter unha base sobre a que medrar, non? O que é imposible que as plantiñas señan iguais ano a ano, é imposible, nunca será, sempre hai algún cambio, inda que só seña un. Lembro o ano da LEP, mantivemos 9 xogadores e fixemos 3 fichaxes, non? Nada máis. E logo cada ano fomos cambiando, tocan períodos de renovación e moitas veces, porque non só o clube, senón que os propios xogadores queren cambiar de retos e queren asumir outros retos ou queren buscar outras metas na súa carreira deportiva, non? E entón é lóxico que pese a que teñas unha boa relación ou tiveches unha boa relación, ao final partes, valga a redundancia, e cada un siga o seu camiño. Pero de cara a esta campaña, que che gustaría que pasara? Que se quedara unha gran parte do equipo, que tiveras esa base? Pois gustaríame que seguir unha base importante, non? Porque ao final este equipo foi moi exitoso, non? Pero tamén son consciente e estamos a lelo en declaracións, non? Diferentes xogadores importantes, dende o punto de vista de minutos na pista, que están a dicir que nós non somos a súa primeira opción, non? Que eles teñen outras expectativas, que queren medrar e, bueno, pois, lóxicamente, nós temos unha premisa básica que é por onde empezamos todo, que o primeiro de todo, o que veña aquí ten que querer vir aquí, ten que querer estar aquí. Si agora en xuño pois non queren estar aquí, ao mellor en xulio queren, non? Pero nós seguiremos o noso camiño e veremos se se encontran ou non no futuro, non? Pero quero dicir que non sempre é o clube o que non quere, non que en ocasións hai xogadores que, bueno, pois nós non podemos pagar os cartos aos que eles aspiran ou xogar competicións europeas que eles queren xogar, non? Dirías, agora que rematou a temporada, que acertastes con este equipo desta campaña? Sen ningún tipo de dúbida, claro. Un equipo que acadou o seu obxectivo prácticamente a 2 meses de rematar a Liga, que fixa a mellor tempada na historia do Obradoiro na casa. O equipo foi moi exitoso, ademais que hai que medilo de esa forma, non? Porque moitas veces facemos un análise individual e o que hai que analizar o Obradoiro 14-15, que realmente, sí, acadou os seus obxectivos facendo a segunda mellor clasificación da historia e non esquezamos que o noso orzamento cada ano vai baixando un pouquiño. Non sodes amigos os adestradores de dar nomes ou fixar a atención nun xogador en concreto, pero eu voucho preguntar por se acaso, non sei se hai algún xogador este ano que che sorprendera, que dixeras, vaya, pois mira como destacou ou como evolucionou máis o mellor do que ti puideras pensar. Pois mira, técnicamente sabíamos que fichamos aos xogadores que fichamos e dende o punto de vista personal e profesional as referencias que tiñamos eran moi boas de todos, pero teño que dicir que me sorprenderon positivamente. Sabía que eran bons rapaces, sabían que eran xente comprometida, sabía que eran traballadores, pero no caso de algún sorprenderme por moito a capacidade de sacrificio, de traballo, de pelexa, de ser boa xente, ademais de bons profesionais. Pois neso teño que dicir que este equipo, dende o punto de vista humano, vai a ser dificilmente superable. Ao longo da temporada sempre se pasan mellores momentos e peores. Non sei se hai algún momento do que ti esteas máis satisfeito, que hoxe penses e digas, pois neste punto pensei que podíamos facer grandes cousas porque vin o equipo que estaba moi ben. Pois mira, do que estou máis contento, e ademais coincido, os xogadores coinciden comigo, non? Porque o dixeron tamén públicamente, é que o noso peor momento, que é xusto antes de rematar a primeira volta, cando vamos a xogar a Canarias, e aí a verdad que estamos nun mal momento de xogo, non competimos, non gañamos, pois a volta, fixemos unha serie de cambios e o equipo cambiou totalmente e perdemos co Juventud no último momento, perdemos en Guipúzcoa fallando 2 tiros libres a falta dun segundo, que sería unha victoria, para a partir de aí encadeamos varias victorias consecutivas. O equipo foi quen de cambiar esa situación, esa dinámica mala pola que atravesábamos, e estou ledo de que fóramos quen de facelo, porque en lugar de deixarnos rolar na espiral de caída,
paramos, collemos pulo e voltamos a subir. Pois agora, precisamente, que nomeabas ao Guipúzcoa Basket, como viches finalmente a Liga? Bueno, por abaixo, imos falar, con ese descenso precisamente do Guipúzcoa Basket, que estivo fora todo o tempo e ao final sí que parece que como ti dis, que se deixou ir. Tivo a suerte Guipúzcoa, non? Porque o primeiro perden a Tacuandín, un dos seus mellores xogadores a falta de poucos, de un mes e pico para rematar a Liga. E logo, pois tamén Manresa fai unha victoria increíble, non? Batendo o primeiro clasificado recentemente proclamado campeón de Europa, non? Antollábase difícil que fora quen de gañar Manresa en Madrid, así foi, non? A verdad que felicitar a Manresa, por suposto, pero dame pena por Guipúzcoa, polo seu adestrador e por un equipo moi modesto que pelexou e ben, que medrou moitísimo dende o principio da tempada, pero bueno, ao final isto é deporte, dous teñen que baixar e tocoulles a eles. Que pensa ou que pode pensar un adestrador cando está nesa situación, por exemplo, como técnico do Guipúzcoa, de que ao final ese descenso foi por unha vitoria, se hubieran gañado un deses partidos tan apretados, e supoño que tamén un pensa, carai que ben o fixemos, que nos estivemos cómodos, podemos dicir, bastante tempo na temporada, non? Que pensas? Pois daslle moitas voltas a todo, non? E intentas buscar solucións para que non volva a acaecer. Pero teño un amigo que di que o exceso de análise conduce a parálise e moitas veces pois a solución está moito máis preto do que pensamos. É dicir, se tes o equipo de orzamento máis baixo, se non tes capacidade económica para mellorar, Manresa fichou 23 xogadores. Guipúzcoa, pois, 2 e un porque marchou e outro por lesión, non? Pois ás veces, pois, inda que deras o mellor de ti, pois quedas de último. Se colléramos o símil automobilístico, se eu collo un 600, se o preparo e a leche e tal, da igual, vou a quedar de último, non a carreira de Fórmula 1, por moito as horas que traballe, por moito que prepare o coche, por moito que faga. Entón, en lugar de pensar se lle teño que cambiar o alerón, o mellor é dicir que o coche que tiña non era o suficientemente bo. Bueno, pois, boa análise, imos voltar xa a casa, a Galicia, supoño que Moncho Fernández estaría ben atento a esa final da LEP, finalmente ascendeu o Copa Ourense, un gran partido, bueno, unha gran eliminatoria, podemos dicir, entre os dous equipos galegos, Breogán e Ourense. Hai que dicir ascenso deportivo, porque despois veñen todos os temas económicos, que non sabemos o que vai a pasar. Que valoración fas ti como galego, como adestrador da ACB? Pois mira, penso que non vou a ser original, porque xa fixo todo o mundo, pero o chamado Derbi do Miño, festa do baloncesto galego, primeiro foi un exemplo de relación entre os dous clubes, un exemplo de relación entre afeccións, é dicir, é o bonito que ten o básquet, non? Que se pode disfrutar do deporte sin ter que caer noutro tipo de pelexas que moitas veces vemos en outros deportes, non? Nese aspecto, creo que os grandes vencedores, ou as grandes vencedoras, son as dúas afeccións, sen ningún tipo de dúbida. Despois, baloncestísticamente, pois, Breogán tivo moi preto, cando no cuarto partido ganaba por 7 puntos a falta de 2 minutos, non pudo rematar con a vitoria e onte empezando ben o partido, que empezou moi ben, pois ese segundo cuarto fatídico condeouno, non? E Ourense, o amparo dos 6.000 afeccionados que había no Paco Pazonte, pois levou o partido bastante ben, non? Pero é para estar moi contentos, porque é dicir que as cousas en Galicia fanse ben, que o baloncesto en Galicia é un deporte que enamora, que hai tradición de básquet, e eu penso que todos os galegos e os que nos gusta o básquet estamos moi contentos. E o Gallá, Copa Ourense, seña quen de acadar os cartos necesarios para facer frente ás premisas burocráticas e económicas que se necesitan para formar parte da ACB, e o ano que ven teñamos un derbi, bueno, do Miño contra o Tambre. Non sei se te imaginas esa escena, por exemplo, no multiusos de SAR, dese derbi con un equipo galego, se che fai especial ilusión? Faime especial ilusión,
Claro, faime moita, pero non será moi diferente cando xogamos na Lepe, o multiusos Fontes do Sal estaba cheo, había un montón de xente de Ourense, a relación entre as dúas afeccións foi boísima, partidos super disputados os dous, tanto en Ourense como en Santiago, porque aquí recordo que fomos perdendo todo o partido, gañamos por 6 e ali gañamos prácticamente no último segundo con Michael refinteándose por un balón ao chan, acórdame como se fora hoxe, e estou a velo, pero o bo é que será en ACB, seguro que a televisión estará preto de nós, a atención mediática será moito máis grande e fai moito tempo que non se xoga un derbi galego na Liga Endesa, entón, pois a verdad que arrepíame un pouco de emoción o gallo a cabeza. O que pasa que ti pos as cousas, pos nos aquí as cousas un pouco difíciles, porque o tambre contra o miño non sei eu. Bueno, pero ti sabes aquelo de David contra Goliat, non? Pois xa está, non hai problema. Certo. Antes de que se me vaya xa rematando o tempo, quería tocar un par de cuestións da temporada, por exemplo, esa despedida do baloncesto de Oriol Junllent, finalmente non se puido recuperar desa lesión, e na súa despedida vimos un Moncho moi emocionado, especialmente emocionado con este xogador. Non sei que relación pode chegar a ter un adestrador cun xogador, en este caso con Oriol, que significa para ti e que significa para o Obradoiro? Pois mira, Oriol e eu temos unha relación de amizade e sempre soupemos moi ben distinguir o adestrador do xogador. Tivemos moitas pelexas pequenas, pero barramos moito un co outro, pero cando facía falta Oriol, ese tipo de persoas que arrima o ombreiro inmediatamente, podíamos estar discutindo un minuto antes e inmediatamente empurrar os dous o mesmo camiño para que o equipo fora adiante. O nivel de compromiso de Oriol, estando mancado como estivo, de seguir adiante ata que o equipo se salvou, o seu magisterio na pista, como é como persoa, que é un tipo emocionante. E entón emocioneime porque non sei, ao mellor non é así, pero dá má sensación de que con el e con outros como el desaparece unha forma de entender isto, non? Un tipo de xogadores que afrontaron a profesionalidade dunha forma na que o respeto, o traballo, o equipo por enriba de todo, o compromiso, donde o nós era máis importante que o eu, pois non sei, porque siga a haber xogadores novos que pensen igual, non? A mellor estou facendo de o avó, bueno, iba a traducir, non vou a facer, pero por iso me emocionei e porque lle teño moito cariño, porque é un tipo grande. Así está a súa camiseta para o Obradoiro, pois ali pon eterno capitán, o número 15, forma parte da historia do Obradoiro para sempre. Agora que decías que algunha discusión tiveches con Oriol Junllent, con Oriol, supoño que con moitos xogadores, son necesarias no día a día entre adestradores e xogadores, a pesar de que logo haxa boa relación, ás veces é necesario que haxa algún encontronazo, supoño, non? Pero senón parecía un pouco raro. Bueno, non sei se son necesarias, acaecen como en calquer relación de xente que está moito tempo xunta, non? Nunha familia, nun grupo de traballo, nun equipo, pero sempre que seña polo ben común e cando todos temos un mesmo obxectivo, pois penso que non hai que darlle máis importancia, non? O ideal é ter unha relación idílica, pero como di a palabra, non pode ser sempre así. E moitas veces tamén é cuestión de personalidades, non? E eu ás veces tamén teño un pronto grande, e cando atopo con outro xogador que ten un pronto grande como o meu, pois chocamos, pero cando o fondo é bo, pois enseguida esquecemos e nada, seguimos para diante. Precisamente dicía por iso, porque nas mellores familias, non? Sempre hai discusións. E sería estrano que houbera sempre tan bo rollo, non? Alguna cousa ten que pasar de vez en cuando. É que nunca discutiches co teu mellor amigo, seguro que sí. Por iso, pois igual que discutes ca persona que máis queres, forma parte das relacións humanas.
Bueno, para ir rematando, quería che preguntar tamén, Moncho, por esa Fundación Heracles, onte mesmo presentabades esa figura do amigo da Fundación para que colabore con doazóns a crear un pouco esa base, non? Ese potenciar que os máis pequenos xoguen o baloncesto. Xa dicías que é moi importante que se faga este tipo de iniciativas, non? Sí, mira, a historia recente do Obradoiro di que unha decisión judicial devolveu o equipo á máxima categoría e en nada, en meses, non? En moi pouco tempo houbo que construir a punta da pirámide, non? O equipo de ACB, non? E iso levou un nivel de esforzos enorme, non? Unha vez que esa punta da pirámide pois parece que se vai asentando, non? E vamos a empezar po ano que ven un lustro, non? Na Liga ACB, o noso quinto ano consecutivo, pois é momento de que a base da pirámide colla máis forza para soster esa punta, non? Sempre que me pregunta de canteira, e decía onte, sempre digo a mesma resposta: fan falta dous cousas, tempo e medios. O tempo non se pode adiantar nin atrasar, hai que deixalo pasar. Pero os medios sí que se poden potenciar, e eu penso que a Fundación o que vai facer é potenciar estes medios, é dicir, aportar máis diñeiro para a canteira para ter mellores adestradores, ou os mellores adestradores, o maior tempo posible de traballo e outro tipo de actividades totalmente relacionadas. Moitas veces pensamos na canteira só como un chaval que vista a camiseta do Obradoiro na pista da ACB. Eso non é só a canteira. Da canteira teñen que sair moitos adestradores, teñen que sair delegados, teñen que salir fisioterapeutas, preparadores físicos, teñen que salir futuros afeccionados do Obradoiro. É dicir, a canteira non é canteira só de xogadores, senón canteira obradoirismo. E hai un montón de actos ou de actividades ou de accións como son os campus de Brao e de Nadal, como é o clínic do adestrador axudante e máis cousas que se queren facer o clube de empresas, etcétera, etcétera, para de alguna forma sacar o Obradoiro de Sar para fora, que antes había esa queixa que non se facía. Eu penso que agora estás a facer. Que necesita todo isto? Pois medios, imos ver se somos todos quen de apoiar e de aportar, e tempo, e co paso do tempo, pois, teñas algún día aquí a un compostelano e lle preguntes, bueno, que se sinta ser un compostelano que debuta por primeira vez nesta nova xeira do Obradoiro na CB. Onde pensas que estará Moncho Fernández cando sexa ese momento? Pois, sabe Deus, pois, o galla este preto de ti e preto dese xogador para decir que fun eu o que lle dou a alternativa. Bueno, pois sí que xa se nos pasa o tempo, imos ir rematando, xa para rematar, como vexo que vimos así os dous moi veraniegos, non? Como veraniego está o tempo. Preguntarche cando vai ser a próxima vez que vas poñer o chándal, porque agora estás traballando pero xa nos despachos, non? Pois teño o día 13 unha conferencia na Coruña co Miguel Méndez, Miguel Ángel Ollo, Diego Campo, si non me queda ninguén, e eu, e para dentro dunha actividade da aula de adestradores galegos, e pois de forma oficial vai a ser a próxima vez que me poña roupa deportiva. Non sei se chándal ou pantalón curto, pero aí estaremos. Moi ben, pois, Moncho, darche a noraboa como hai que facer todas as temporadas, porque é así, temporadas exitosas, noraboa pola temporada, e que traballes ben este tempo que che queda e que descanses tamén. Tamén farei, non? Moitas gracias a ti. E nos rematamos aquí, mañá volveremos cun novo preguntoiro. Graciñas por atendernos.